Recuperamos neste punto esa información sobre carreiras ilegais e condución temeraria en Poio. Quecen motores e a correr. Arranca o circuito de rotondas por Poio. Con quietinhos, con o coche, cando chegas aí, pero a corte, Cítanse condutores con vehículos que teñen certa cilindrada co fin de percorrer o municipio facendo derrapaxes nas glorietas, percorrendo 1, 2, 3, 4 rotondas e levando a cabo unha condución temeraria. Arrancadas bruscas, coches que converten en paralelo trompos e derrapes. Os veciños están preocupados polo risco que supón. A partir de los viernes, esto aquí na avenida Nduriki es, vamos, un caos de niñatos con los coches haciendo kamikaze. El otro día en la rotonda esta, dan la vuelta, uno en dirección contraria y el otro normal. Un perigo incluso para os propios participantes. Esta última fin de semana bateron dous. Un derrapaxe e un impacto. Entraron na glorieta en diferentes sentidos e colisionaron entre eles. ¡Pois chamar a Guardia Civil! Pero tamén están fartos do ruído e mesmo das ameazas cando lles chaman a atención. Y un poco más lo lleva por diante. Y hay personas peatones, hay animales, hay gatos y colonias. Que tú protestas porque a certas horas que estão haciendo los follóns aquí na porta da casa, aún dice, mira... Curioso, pero o mal tempo é un aliciente porque co asfalto mollado o derrape resoa mellor. É parte do que buscan. Modifican as condicións técnicas dos vehículos, xa sexa para ter máis ruido a hora de circular co vehículo, modificación de centralitas do vehículo para coches que teñen unha cilindrada de serie, pois se vexan modificadas, aumentando seguramente incluso en 50 ou 100 cabalos de vapor. Grazas á colaboración da veciñanza, a Policía Local ten identificada algunha matrícula. Non é de Poio, pero non ven de lonxe.